Nesta terra galega vivo loitando pola vereda, voume da miña terra. Esa canción eu a escoitei, me lembro por primeira vez, debía de ter uns entre 15 e 16 anos, no ano 72, na primeira plataforma que se falla en Barreras, a plataforma petrolífera, claro, que se falla en Barreras. Estábamos traballando e hora do bocadillo, pois estábamos ali 3 ou 4, eu empecé a cantar. Entonces había ali un amigo que era maior que eu, e me dice, joder, vos solo sabedes cantar cancións desas, nunca vos escuito cantar unha canción reivindicativa. E entón dice, coño, pois canta ti, e se puxo a cantar esta canción, Traballador Galego, ou nesta terra galega, como queras, pero queda mellor Traballador Galego. Este rapaz se chamaba Basilio. Quen a fai? Pois quen fai a letra non se pode dicir. El creo que non fixo a letra. Non sei se alguén sabrá de Barreras quen fixo a letra desta canción, pero el non a fixo, teño claro. A sabía e me enseñou a min como eu a canto, ela cantaba tamén, pero nós non somos os que fixemos a canción esta. E de todas formas esta canción estaba porque eu fai anos que non lle escoito cantar a nadie, e a tiña aí, e como me gustaba tanto a letra, pois xa me quedou de memoria, e outro día cando estivemos aquí facendo agosto, pois vos la cantei, e parece que quedaste desprendado da canción, que a mí por certo me gusta moito, e nada, esa historia da canción, que por certo unha canción reivindicativa, unha canción bonita, e dice moito desta terra do que pasa en San Blas. Se cantou nesa época, nos a cantamos en San Blas, bueno, nos todo o grupo que íbamos aí, nas movilizacións a veces se cantaba. Eu me lembro dunha manifestación que salía de Barreras, e xente cantando esa canción. A maioría da xente que traballaba nos astilleros, os que máis ou menos estaban concienciados, que non eran todos, por supuesto, pero a maioría da xente sabía esa canción. E de feito a xente desa época escuita a canción e xa se lembra, a xente que traballou nos astileiros xa se lembra de que esa canción é desa. A mí me encantaría de que esa canción, por supuesto, se cantara nas que pasaron, que non se chegou a cantar, e nas vinideiras, porque me parece que nos van a facer falta máis días como 29 para poder intentar arreglar isto. Sería unha cousa bonita, que non se perda a canción, porque a canción prácticamente estaba perdida. O mellor habrá algún máis que a sepa, pero bueno, nos atemos edade, e isto, si se pode quitar pa diante, que se cante na manifestación, que se cante nos piquetes ou donde sea, para a xente que ese día deje de traballar e colle a conciencia, pois sería unha cousa moi bonita. Hoxe en día, as armas que penso que teñen os obreros, que podían ser os sindicatos, para min os sindicatos son asesorías laborales. É a opinión que teño eu e moita xente que eu conozco, que é xente concienciada. De todas formas, home, hai que facela, pero non hai que facer un 29, hai que facer un 29, un 30, un 2 e un 3, seguir, porque isto vamos mal. De todas formas eu vou apoiar a me gustaría que fora unha convocatoria na manifestación xa masiva, que fora moita xente, e a folga, que fora unha folga tamén que todo o mundo a secundara. E se non a secundan, pois pa iso, por moito que falen, os piquetes estarán pa algo, pa explicarllo. E eu non me corto en dicir nada, explicarllo con boas palabras. E se yo hai que explicar de outra forma, pois tamén habrá que explicarllo de outra forma, porque este mundo non é noso, este mundo é dos que veñen. Entón temos que dejar isto arranxado para que os que veñan, que encontren un mundo mellor, sin tanta explotación, sin tanto caciquismo e sin tanto esquirol. E hai moitos, e por desgracia hai esquiroles nas fábricas, e tamén hai esquiroles dentro dos sindicatos. Iso é miña versión. Para que se mire, a ver, Esta terra galega vivo loitando por libertad, voume da miña terra, deixo os meus fillos, deixo o meu lar, quedo sen agarimo, soio por culpa do capital. Centos de envenenados traballadores morren
lucha sempre polo amor. Acabará en Galiza con toda clase de explotación. Traballador galego, non teñas medo a represión. Rachas callas de escravos e vive sempre en revolución.